no rural galego hai talento. Con Xuventude Rural 360 achegamos a tecnoloxía aos xóvenes do rural para que mostren que aquí hai futuro. Deseñamos obradoiros prácticos para que cada grupo planificase, gravase e montase as súas propias actividades inmersivas. Fixemos do traballo diario un escenario que mostrar, ordeñar, recolleitar, coidar das abellas, xestionar o monte, adestramento equino. Gravamos en 360, editamos con ferramentas profesionais e publicamos nun repositorio aberto para que se poida vivir o rural como se estivéramos ali. Levámolo ás aulas cos máis xóvenes, con só xirar a cabeza entras no rural, habitas os espazos e descobres traballos e oficios que adoitan pasar desapercibidos. O proxecto non remata no vídeo, queda unha rede de mozos e mozas capaces de seguir creando, e unha biblioteca viva de contidos para orientar e inspirar. Grazas a todas as persoas e entidades que fixeron posible Xuventude Rural 360. Seguimos construindo futuro desde o rural.